Por que credes que é importante falar do medio ambiente? A natureza é imprescindible para vivir e debemos coidala e protexela. Calquera cousa que facemos ten consecuencias non só na nosa contorna, senón noutros lugares do planeta. Por iso temos que coidar o medio ambiente e as persoas para vivir nunha contorna de paz, igualdade e xusticia social. É moi importante loitar contra o cambio climático e promover medios de vida sostibles. Na India rural trabállase no desenvolvemento sostible grazas á reforestación, é dicir, plantando árbores e variando os cultivos para que a terra teña máis nutrientes. Desta forma, estánse contribuindo a frear a desertización da zona. Coa construción de encoros e o rego por goteo impulsado con enerxía limpa, estáse gastando de forma eficiente a pouca auga da que se dispón. Ademais, nos mercados, os produtos que se consomen son da agricultura local. Credes que únicamente hai que traballar o desenvolvemento sostible na India rural?